Moi boas noites a todos e a todos, tan só unhas palabras de agradecemento e felicitación, verdad, a todas as persoas e entidades premiadas no día de hoxe, así como de recoñecemento tamén a todos e a todas que día a día, co vosso esforzo, pois facedes máis grande o deporte do noso concello, verdad, do Concello de Soutomaior. É para min, de verdad, unha imensa alegría compartir con vos unha noite como esta. Dicía Miguel de Unamuno que só os que levan a paixón no seu corazón poden levar a cabo auténticas obras fecundas e duradeiras. Isto é o que vos caracteriza a todas e a todos vós que hoxe estades aquí, a paixón polo deporte. Esta foi unha noite adicada a vós, aos nosos campeóns e ás nosas campeonas, individualmente e por equipos tamén, a deportistas e tamén a directivos. Non sei se alguén se decatou, pero nos premios individuais que hoxe entregamos, dos 24 premios, 12 foron para mulleres e 12 foron para homes. E sabedes por qué? Porque o deporte é o espello no que mellor se reflexan os avances da nosa sociedade. O deporte une as persoas por riba de sexos, por riba de cores, por riba de religións e por riba de ideoloxías. Alcalde, creo que pertence Paco a ese grupo selecto de imprescindibles. Sí, a verdade é que o que leva feito polo deporte no concello creo que merecía un reconocimiento especial. E creo que él tamén foi o que iniciou todas estas galas, o que os organiza, e eu creo que un día como hoxe nesta gala pois debía ser reconocido. Non por nada, sino porque se jubila e bueno, pasa a mellor vida. De quen te acordas neste momento, Paco? Pois acórdome sobre todo dos clubs, dos presidentes. É difícil nun concello con 22 ou 23 entidades deportivas que se leven ben todos comigo e eu con eles. Será por algo? Sí, será porque aquí o señor Agustín doume sempre man aberta para o que fixera falta. Gracias, Agustín, sobre todo, e gracias a todos vós. Moitas gracias. Aplausos.